Hola María, Hola Marina. vexo por aquí que, aínda que se ve como, decimos que de Ricardo Carballo Calero, que é formato grande de libro, pero hai non sorpresa. Non é de Ricardo Carballo Calero, é sobre Ricardo Carballo Calero, que non é o mismo. Ah, o libro titúlase ben. Corazón de Terra e é unha banda deseñada. Os autores realmente son Chico Paradelo, Irene Veiga e Iván Suárez. E o que fan é, pois eso, unha biografía de Carballo Calero en banda deseñada, pero unha biografía un pouco especial, sobre todo o comezo, porque o comezo realmente Carballo Calero está nunha non sei como chamarlle, unha realidade alternativa, non? E no ano 1996 atópase en Lisboa e as súas sabes que el era reintegracionista nos últimos anos, pois isto comeza con que realmente Galicia volveuse reintegracionista, entón está en Lisboa no 1996 para a fundación da Comunidade de Países de Lingua Portuguesa. Están ele Fernández del Riego, é o que pon aí. E realmente é o que fai, ¿no? Claro, pero é unha realidade alternativa, porque lo que fai é pensar e que tería ocurrido se non tivese triunfado o reintegracionismo. Entón, a partir de aí, comeza a pensar como tería sido e o que fai é, realmente, é a biografía real. Claro, Carballo a partir de aí Calero. Aparece a biografía real de Carballo Calero. Decir, bueno, comeza é original, como se fose, ¿eh? Por iso digo, ten un comezo ademais, así. Para ser banda deseñada, polo menos fainos pensar. Mira, é unha banda deseñada en branco e negro, pero ten, polo medio ten algún texto, tamén nos fai unha pequena introducción para situarnos realmente na época, na propia biografía. Hai un texto de Xavier Alcalá, tamén un pouco que nos conta como foi pues, esas súas ideas ou ese cambio, o reintegracionismo. Bueno, banda outra deseñada, forma de que pensar, eu creo que outra é unha... forma de... Eu creo que a banda deseñada é un pouco... É como a poesía, quizás seguramente é menos lida que outra... Sí, porque todo o mundo pensa que para rapaces, que non ten tal, que dicir, non ten... Hoxe non, pero hai para todas as idades. Sí, é por eso digo que hai para todas as idades. E é un xeito tamén idades, de introducirse na propia lectura, os que lle costan máis ler a través das imaxes, como sempre, como é? Unha imaxe vale máis que mil palabras, sí, non? Sí, pues... a mí gustame moito, ademais tamén hai que valorar o tipo de dibuxo que fan, e que ademais é minucioso, e ten moito, moito traballo. E o que diste, é unha forma de empezar a ler, ademais levadeira, é moi visual, como a que lle gusta o cine, tamén lle gustan as viñetas, ao fin e ao cabo, ven a ser algo parecido. Bueno, pois... Xa sabes, acércanos a figura, chéganos a figura de Carballo Calero dunha forma diferente. Ademais, creo que podemos decir, que o pode ler, bueno, os nenos pequenos non, porque non iban a entender, no pero a partir de... Sí, un público adolescente, de sin ningún adolescente problema. Hasta maiores. Así que achéguense a Carballo Calero a través da banda deseñada.